Claro, xa temos público complicado. Mira, aquí veréis que esto anda moito nada. Aquí te revienta la actuación, ten cuidado, Onte un tocar con Liño do Cuco a Viveiro. E é o de sempre, contrátante, pero claro, hai que facer algo de gasto, quedas ali, tomas unhas copas, nos enredamos bastante. Ao final eran as 6 da mañá cando nos deitamos, pero de noite eu normalmente sempre me deito e teño unha baraxa ao lado. Desta noite tiña o quinta ao lado porque estuvamos nun hotel, pero bueno. E cando houve un momento na noite que despertei e deu mal a cabeza. Moi ben traído. A mí me gustaría que un voluntario de vos, quen de vos? Ti. Bueno, está con pinchada. No, esta está con pinchada. Alguén que se sepa seguro que non está con pinchada. Ti vas a ser despois. Marta. Marta. Eu que son de fora. Bueno, mira aí como non quera cousa, non, deslatado, Marta. Pois non, escolle ti. son de fora. Xa nos conocemos todos aquí. Escolle ti. No, Celsiño. No, pero Celsiño máis eu temos moito, non pode haber. Non pode haber. Mira, Non hai nada, non? queres ser ti? Mira. No, porque ti aparte, no, ti me vales porque ti A sabes ver, moito un deses desta... chavales de aí, hostia, que non che conocen de nada. Un punky. Un punky. Ese de verde. Martín. Ese aquí. Al final conozco los nombres. Bueno, No. Estate quieto, siéntate aquí. E dice así a todos. Cando eu esta noite notei eso. Bueno, cando notei eso non. Cando notei eso remixaron. A mí me gustaría que ti, tamén como é. en un momento da actuación, vais a aparecer unha carta da baralla francesa na cabeza. E sea cando sea ese momento, a mí me gustaría que ti pararas o que eu este facendo e me digas acábaseme de aparecer tal carta. E me dices, pois un 7 de corazón ou un 3 de tréboles, a que sea. Vale? Quédache esa responsabilidade. Cando ti, de verdad, notes... Non, porque se me dices unha calquera non vai a funcionar. Ten que ser cando ti, de repente, por esa cabeciña que tes, que é unha cabeza enorme, porque estás escuchando, non? E mentras tanto vamos a facer un xogo, vale? Quédache o... Joder, están pegadas. E vamos a empezar con un sencilliño. E vamos a facer... A ver, se me permites, 10. sencillo para darse, non? Ainda así non sei se... Mira, vamos a coller unha carta, di para cando queiras. Para. Más rápido. Para. Aí, esta de aquí, ¿vale? Ok. Mira. Iso me ver, Dixo de así. Dice de ver aquí. Pobre, dice de ver o pobre. Sí? la cama. Piñate por amigo, pero... Eu despois, agora como fazer é ir á casa, ver o canal 10 despois. Bien. Vamos a fazer un xogo simple de adivinación de cartas, non? O típico xogo onde eu collo a baraxa e, non sei, Que mal te me manejas. manexo-me fatal, é que estou hoxe un pouco nervioso, porque así tanta expectación. E eu moitas veces o que fago é arriesgarme, e collo unha carta alquera e eu sei que sea a túa. E vamos a arriesgar con esta, o 5 de tréboles. Era a túa carta o 5 de tréboles? Non. É mentira, sí. Non era o 5 de tréboles. Cal era logo? É o caso. Bueno, home, 4 de tréboles. Que se ten que acabar así, vai. Tampouco. Eu por un trébol non Mira, podo discutir nada. Mira, se hecho así, non? Tamén vale, tamén vale. Ya Era o che... 5. Mira, se ti faz así, eliminamos o trébol do medio e xa che queda no gato. Chaval, chaval. Está trucada. Repítete que me llamo. Aquí non me digas. Xa recuperamos. Mindas de que repita 20 anos. A ver cal podemos facer. Sabes que pasa? Cando é un...